Xullo trae boas novas para a confraría da Guiño, os profesionais teñen abertos todos os recursos disponibles a gaso urizo, polo que se prevé un verán con movimento. O mes de xullo chega cargado de boas novas para o sector do mar de Aguiño. Os mariscadores locais amplían o seu rango de traballo xa que contará con todas as especies abertas a gaso urizo, polo que a lonxa continuará a ter a meixa e navalla. A navalla seguirán traballando no Banco Marisqueiro das Islas Atlánticas e en e nós sí que na Navalla hai cambio. Na Navalla estuemos traballando estes días aí na zona portuaria do, do Revalo e ora a Luns, a entrar Julio, cambiamos para, para a zona da praia da, da Catía e o Castro. A mellor zona na que se atopa a Navalla da calidade máis elevada. Ora, bueno, sí, ora van a estar abertos todos os recursos. Vai estar aberto o Percebe, a Navalla, a Meixa, tamén un recurso que non se fala moito dele, pero está aí, que é o Poliqueto. Poliqueto están andando catro embarcacións de, de Aguiño e catro de Ribeira. Están andando, bueno, están, están aí, están traballando iso. E o rei de Aguiño o percebe volver a protagonizar as ventas mañá. Moitas confrarías da comarca están a pasar momentos complicados pola escaseza de especies como a meixa e o berberecho, Sen embargo, no caso da Quiño, a actividade segue a desenvolverse, ainda de que nalgún recursos sí que se notou unha caída de cantidade. Bueno, nos, gracias a naturaleza, gracias ao recurso, como se está gestionando, non estamos na situación de, de outras cofradías compañeiras, bueno, no cofradías de aquí cerca, que bueno, están en Eres, e bueno, están pasando francamente mal, verdad? a verdade, non o codiclivo de, de marisqueo, é iso. Nos, gracias a Dios, tiramos de outros recursos, como eu percebe, é iso, e vamos indo. Non é que esteamos no mellor momento, Pero si estamos, bueno, estamos indo, non, non, non necesitamos tereres, nin, bueno, estamos aí. No que vai de ano, a lonxa da guiño comercializou 91.865 kilos de ourizo a meixa na valla e algo de percebe por máis de 1,1 millóns de euros, mentre que no mesmo período do pasado ano venderonse 138.208 kilos de produtos por máis de 1,7 millóns de euros.